Buenos días de nuevo, señor alcalde, compañeros de mesa, autoridades, presidenta del Parlamento, rector, restos de asistentes. He de confesarles en primer lugar que si hay un lugar en el que yo nunca hubiera pensado estar es precisamente en este. Y yo creo que esto tiene un culpable, que es el señor alcalde de Santiago de Compostela. En principio, cuando recibí la invitación para estar aquí, lo interpreté como un gesto. No sé si es así o no, y si así, pues si no fuera así, pues así me lo desmentirán. Y es un gesto, pues, de apertura a la gente común, a la gente normal. Yo siempre vi que a lo mejor en estos actos pues era más institucionalizado, más gente o bien adscrita a alguna formación o alguna institución. En este caso, pues no hay nada de esto, y entonces lo interpreté como un gesto, y si es así, bienvenido sea, le doy la bienvenida. Y también quizá pues invitar al resto de autoridades pues a que sigan un poco contando con la gente y quizá pues hacer un poco, bueno, el dicho que en alguna ocasión tengo comentado, que es más importante gobernar con la gente que para la gente. Vivimos momentos de cambios, eso yo creo que es algo evidente y que no se nos escapa a nadie. La sociedad en general pues cambia permanentemente y está en evolución constante. Y yo creo que también es cierto y hay que decir que la política siempre va por detrás. Y en este momento, tanto en Santiago de Compostela como en el conjunto del Estado se produjeron unos cambios. Yo creo que con cierta expectación, con interés, y ahora pues hay que ver también cómo se gestionan y cómo evolucionan. Hoy estamos aquí para escuchar al alcalde de Santiago. Yo creo que con interés, tenemos mucho interés en saber cuál es el modelo de ciudad, qué trazado de ciudad se va a hacer, porque si antes decía que venía un poco en función de ese foro cívico que he constituido, que yo creo que es un órgano muy representativo ya en la ciudad de Santiago, y que es algo que siempre nos preocupaba y que siempre valorábamos y que siempre comentábamos. Lo primero que tenemos que hacer antes de hacer obras, antes de diseñar, es saber qué ciudad queremos y a dónde queremos ir. Eso vamos a escuchar al alcalde, vamos a estar expectantes. Sabemos que Santiago no es una población cualquiera, es la capital de Galicia. Es una ciudad que necesita un liderazgo. Yo creo que está un tanto adormecida y yo creo que le exige un trabajo y un esfuerzo por parte del conjunto de la sociedad, cada cual en su faceta y en su aspecto, para trabajar y para apostar por ella. Dentro de esos cambios que apuntaba al principio, lógicamente, si necesitamos ese liderazgo, también tenemos que saber un poco por dónde se va a definir. Y dentro de... Gracias. Y dentro de esos movimientos que se establecieron desde un principio, pues también hay que decir que hay algunos que generan unas ciertas dudas, una cierta expectación. Mucha gente que se pregunta, nos preguntamos por qué, a qué obedecen. Yo creo que hoy, alcalde, pues es un buen momento, por lo mejor, pues también para decir eso, por ejemplo. Ya no es el hecho, a lo mejor, de dónde asistimos, sino también de dónde nos ausentamos. Y dentro de lo que ya es conocido, yo creo que obvio por recordarlo, yo creo que hay una ausencia, señor alcalde, que en este caso tengo que decir y que preguntar, dice, que llama un poco la atención, al margen de otras que también lo causaron, ¿no? Que es esa ausencia de la primera autoridad local en la inauguración del curso académico de Compostela. Bien, yo como lógicamente no vengo aquí para hacer una exposición de esos motivos, sino para preguntar, solamente decir, y termino, alcalde, muchas gracias, es para mí un honor, y muchas gracias por haber contado conmigo para este acto. Espero y confío en que si hoy soy yo, mañana sean otras personas, pero que se abra a la sociedad también la vida pública, y en este sentido, pues, desearle mucha suerte en la gestión y saber que, como dijimos muchas veces y repito una vez más en alusión a ese foro cívico, que tenemos muy claro que quien ostenta la alcaldía de Santiago, porque así Santiago lo decide, es quien tiene que liderar la ciudad para echarse a las espaldas a esa ciudad y trabajar y luchar por esta y luchar por la misma. Muchas gracias, mucha suerte y cuente con el conjunto de la sociedad para diseñarla tal como acabo de plantear. Muchas gracias. Moi bo día a todos e a todas. Antes de nada e antes de comenzar, gustaríame agradecer a todos os asistentes, homens e mulleres, aquí
a súa presenza, autoridades, xente da sociedade civil, veciños e veciñas, e tamén agradecer aos organizadores do Fórum Europa o seu convite, que levan reiterando no tempo e que me vin obrigado a atender despois dunhos meses de varias peticións. É para min un prazer estar hoxe aquí, non só para falar, nin para fixar posicións de cidade, senón tamén para escoitar e establecer un diálogo que eu coido que é o que compre nestes casos. Gustaríame tamén agradecerlle a Delmiro a súa valentía por vir e a súa presenza hoxe aquí. Preguntábase por que lle pedín que viñera. Bueno, máis alá das actualidades, eu son dos que pensan que, por exemplo, Delmiro está hoxe aquí, e lo di en calidade de membro do foro cívico. Así foi como el pediu que o presentásemos no convite, pero a maiores Delmiro unha persoa absolutamente involucrada e concienciada nas reivindicaciones sociales da cidade, un referente no comercio compostelán. Nas súas iniciativas de dinamización representa, coido que moi ben, ese Santiago que non se detén no estereotipo. A maiores Delmiro é leonés, non? Un leonés de pura cepa, e como tantas outras persoas, el escolleu na vida ser santiagués e exercer de santiagués. Igual que meus pais, hai máis de 45 anos, un vasco, un donostiarra, que se cría na adolescencia en Ortigueira, fillo dun veterinario, a miña nai, unha muller de Mera, do Concello de Oleiros, que nace filla dun barbeiro en Caracas, emigrada, e que deciden os dous vir a estudar a segunda promoción de económicas na cidade, e se coñecen aí, e é o motivo polo que eu estou hoxe aquí, porque eles tamén escolleron ser santiagueses para vivir, santiagueses para exercer. Criáronme no Ensanche, ensináronme a maiores o concepto da gran capital, que vai máis alá das fronteiras administrativas, e exercen, non? De persoas desa capital inclusiva, que non exixe nin pasaportes, nin copyrights, nin pins do Xabarín para ser membros dela. A maiores, Delmiro interpela, non? E dame a oportunidade tamén de clarexar cuestións, porque el non se casa con ninguén, e ese é outro dos motivos polo que hoxe o escollín, porque é capaz de sumar e manter un perfil crítico e non destructivo, e pregunta moitas veces por que ás veces un non pode estar en todos os sitios, porque non é omnipresente, porque aquel día tamén había inauguración do curso escolar, porque a cidade moitas veces non só está representada polo alcalde, porque hai un equipo, porque está representada polos portavoces, polos tenientes de alcalde, e porque aínda que intentamos estar en todos os sitios non sempre podemos, incluso empregando moitas veces pues, complexos vitamínicos, enerxía e ilusión como a que empregamos. Somos, polo tanto, unha cidade de acollida, unha cidade cosmopolita, unha cidade escollida por milleiros de persoas para vivir e tamén escollida por milleiros de persoas para visitar. Somos unha cidade que, se falamos no cuantitativo, podemos decir que somos unha pequena capital dun país pequeno, pero se vamos ao cualitativo, que verdadeiramente importa, a carga simbólica, a nosa cidade é unha capital única dun país único que foi medrando ao redor dela. Unha cidade especial, unha cidade universal, un lugar de encontro, de grande responsabilidade, con grande carga de representación institucional. Aprendín a vivir con ela estos meses. Os antecesores, e hoxe está aquí algún, e agradezo a súa presencia, saben o ben, as visitas pendientes e permanentes do corpo diplomático de todas as partes do mundo que acuden a Santiago como final de camiño, pero como lugar de encontro e lugar simbólico, corpo diplomático que asiste aquí. E logo tamén o Concello como institución é unha das patas da mesa que forman parte tamén o Goberno galego, a Igrexa, a universidade, mesa na que ninguén debe renunciar a ser quen é, no que cada quen ten que facer o que mellor sabe facer. Compostela, polo tanto, con esta definición e polo que eu entendo e con esta cosmovisión, non se construe moitas veces sobre discursos resesos e proclamas
tanto na listas. Teño yo dito a moita xente estes meses, e a máis parte do convencemento, dun convencemento persoal. Compostela ten que ser un espazo de consenso en beneficio do ben común. En tempos de xustificado disenso, os composteláns e as composteláns non entenderían outra cousa. Esta é unha cidade onde cohabitan estamentos importantes, como decía antes, a Igrexa, a Universidade, a Xunta, o Concello. E cada quen debe aportar o que debe aportar e actuar de facilitador, pero a cidadanía non entendera que non se antepuxera esa cidade, ese modelo de cidade, ese ben común, ese común denominador por riba de calquer outra diferencia institucional, por riba de calquer outra diferencia de proxecto político, por riba de percepcións lexítimas nos tempos que corren. Todo este atractivo de Compostela, esta carga simbólica, fai que moitos ollos estén colocados en nós estes meses. Atentos ao que facemos ou ao que non facemos. E isto que moitos poderían interpretar como un impedimento, eu prefiro moitas veces interpretarlo como unha oportunidade. Aquela que sinala que somos quen de liderar moitas das mudanzas que os tempos demandan. Tanto nas formas, no que decimos representar, na participación, na transparencia, nos novos canles de comunicación, como no fondo. Hai un discurso social de impugnación dun momento e dun lugar, da perda da soberanía das institucións dos que din representarnos na toma de decisións, da perda de representatividade, de esa representatividade posta en cuestión e en crise a través dun modelo de partitocracia no que moita xente non se sinte xa representada e por poderes que non pasan por urnas pero que moitas veces condicionan o noso día a día e marcan o discurso e o que debe ser e o que non debe ser. Polo tanto, nos queremos ver este momento como unha oportunidade, tanto na forma, como decía, como no fondo. E queremos tamén formar parte desa reconstrucción, dese relato de cidade que moitas veces teño nomeado colectivo, que aspira a exercer a lideranza en tempos de mudanza. Estos meses serviron tamén para ter contactos e facer memoria. Unha cidade que non fai memoria, que non é consciente dos momentos polos que pasou, non está en disposición de habitar o presente, non está en disposición de gañar o futuro. E esta cidade estes meses fixo memoria, facemos memoria, cando, conxuntamente coa universidade, lembramos a Montero Ríos, unha persoa que hai máis de 100 anos, nun momento, nun lugar, cunha serie de prácticas que seguramente non cohabitarían os tempos actuais, pero en beneficio da cidade foi quen de impulsar un modelo de cidade que hoxe seguimos a reivindicar, sobre todo na parte histórica, nos monumentos, naqueles edificios que nos deron razón de ser, onde hoxe está o Parlamento, onde hoxe está o Goberno Galego, onde hoxe está a Facultade de Medicina. Esa cidade que estes días fai 30 anos da súa Declaración de Patrimonio da Humanidade débelle tamén moito a persoas como Montero Ríos, pero tamén lle debe a persoas que co inicio da democracia, unha vez recuperadas as liberdades, quixeron soñar un modelo de cidade compartida e un modelo de cidade que se proxectara no futuro, e hai unha mención especial ao alcalde Xerardo Estévez. Decía hai pouco que estes días celebramos os 30 anos da Declaración de Santiago como cidade de patrimonio da humanidade. Eu mesmo estarei mañán en Ávila, co resto das cidades Patrimonio da Humanidade do Estado, onde se fará unha mención especial estes 30 anos. E o conseguido é moito, e o recoñecemento é moito, pero o futuro e o que queda por gañar tamén é moito. Esa é unha necesidade objetiva no que a maiores de reivindicarnos na nosa historia, na nosa monumentalidade, nos nosos referentes, debemos tamén reivindicarnos nas persoas. E debemos facer que esa cidade de patrimonio da humanidade seja tamén unha cidade de patrimonio das persoas e que esa cidade de patrimonio da humanidade vaya moito máis alá da améndoa e chegue aos barrios periféricos e chegue ao rural e faga sentir a todos os veciños e veciñas orgullosos de formar parte dela, unha cidade inclusiva. E hoxe Delmiro interpelábame tamén nos retos de futuro. Non teño vocación de aburrilos, pero sí de polo menos de enumerar retos de futuro, que van máis alá incluso da posición de parte e da posición de goberno e que entendo que interpelan o conxunto dos sectores da cidade. Eu son dos que pensan que en estes momentos e despois dun certo deterioro de imaxe da cidade, tanto no institucional como no impulso político, Santiago é unha cidade que está preparada para exercer.
e temos varios retos que afrontar neste mandato. E irei enumerando, pero para nós, para a xente que foi a lista máis votada hai exactamente 4 meses nas eleccións municipais, o primeiro reto é o reto das persoas. As persoas por diante de todo. E ese reto quere ser algo que vaya máis alá dun mero eslogan ou dunha posición estética. Quere ir ao fondo. Cando falamos de políticas sociais, falamos de datos obxectivos. Falamos de 18.000 homes e mulleres en risco de exclusión social, según datos da Rede Galega contra a Pobreza. Falamos dun problema de moitos homes e mulleres sen teito. Falamos da necesidade de pôr en marcha políticas de dignidade e non de beneficencia, da necesidade de pôr en marcha políticas activas dende a institución e de colaboración con aquelas entidades que levan facendo un traballo absolutamente exemplar e que hai que recoñecer neste foro porque levan sostendo tamén as eivas da propia institución dentro do impulso das políticas sociais. E falamos de retos. Falamos do reto de duplicar o gasto social, tendo en conta que Santiago é unha das cidades galegas que menos gasto social ten por habitante. Das 7 grandes cidades é a segunda con menor gasto social por habitante, según datos oficiais, e da necesidade de duplicálo para chegar únicamente a reivindicar a utopía de estar na media das cidades en gasto social por habitante. Evidentemente, para isto, hai que tomar medidas, hai que priorizar. Hai que deixar de actuar en algunhas cuestións para antepoñer as persoas. Pero as persoas son o noso maior capital. E logo tamén hai que ter recursos. Ás veces, e eu son unha persoa que asume o debate de partes deportivamente, sorpréndeme moitas veces determinados discursos destructivos que hai referente a determinadas posicións que poda ter o goberno municipal, no que son os seus compromisos electorais e que son os compromisos cos que gañou as eleccións. Un deles, a cuestión da progresividade fiscal. Ese era un compromiso que levaba Compostela Berta. Cando Compostela Berta fala de progresividade fiscal, fala de reparto. Naquel onde se pode establecer progresividade fiscal nunha fiscalidade municipal. Os concellos non gravan a renta, non gravan a situación económica. E o único onde se poden diferenciar é cando asumen políticas fiscais que graven máis aos que máis teñen en base pois, a cuestións como poden ser o patrimonio e que aumenten as exencións sobre aqueles que menos teñen, sobre aqueles que non teñen os servicios básicos, sobre aqueles que non teñen determinados patrimonios. Esa é a maneira de introducir criterios de progresividade e criterios progresistas que creo que é para o que estamos absolutamente mandatados. Pero máis alá disso, esa é a maneira de ter uns ingresos que garantan poder facer políticas alternativas. Non podemos estar mantendo o discurso das políticas alternativas, non podemos estar multiplicando pans e peces sin ter ingresos, non podemos estar dicindo que imos a solucionar problemas de infraestructuras, que imos a pôr políticas sociais en marcha, que imos a duplicar gasto social, que imos a facer liñas activas, se non hai un reparto de carga e se non se manteñen os ingresos e hai ingresos suficientes para pôr en marcha estas políticas activas. Iso é así. E o resto é lexítimo. E o resto, evidentemente, o dictaminará a democracia, porque non somos conscientes, como moitos gobernos municipais, que non estamos en posesión da verdade absoluta e que tampouco estamos nunha posición de maioría absoluta, pero tamén somos conscientes de que debemos ser coherentes cas nosas promesas e debemos ser coherentes cas cuestións que enunciamos, porque ese é o compromiso que adquirimos cos veciños e cas veciñas, cos que nos votaron e cos que non nos votaron, nun proceso que é o que, no fondo, confirma ou non confirma calquer posición democrática, que son unhas eleccións. Pero se falamos de políticas sociais e falamos das persoas, non falamos únicamente de duplicar gasto social, falamos de políticas de conciliación, falamos de política de rede de escolas infantís e do ensino público, falamos de promoción do emprego atendendo a cuestión de xénero, falamos do dereito á vivenda, de solucionar o problema a xente que en estes momentos non ten onde dormir ou que é expulsada das súas casas. Falamos de políticas de igualdade e falamos de políticas de accesibilidade. Cando falamos de por diante as persoas e falamos de políticas sociais, tamén falamos de políticas culturais. Falamos desa necesaria vocación de Santiago de convertirse non no motor principal, sino no motor auxiliar da cultura da cidade, entendendo que a institución non é o principio e o fin,
entendendo que non lle toca a institución resolver as dinámicas culturais, pero sí facilitar que estas se expresen e complementalas co que debe ser unha política cultural inclusiva e descentralizada, que non chegue únicamente a unha parte da cidade, senón ao conxunto dos barrios, dende o convencemento de que as políticas culturais tamén son políticas correctoras das desigualdades sociais e incentivan o coñecemento e a formación dos homes e mulleres desta cidade. Pero cando falamos de antepoñer as persoas, tamén falamos de políticas de mobilidade. E falamos de que o primeiro teñen que ser as persoas. E falamos de que o primeiro teñen que ser tamén medidas valentes que fagan de Compostela unha cidade amable para os nenos, con iniciativas que estamos a pôr en marcha, como é o camiño escolar, para as persoas maiores, para os peóns, para a sustentabilidade, para o respeto ao medio ambiente, para cuidar do que é noso, porque os nosos pais e as nosas nais nos ensinaron a cuidar do que é noso, e sabemos que sin cuidar o que é noso, sin poñelo en valor, dificilmente podemos seguir camiñando. E cando falamos, tamén das persoas, falamos da necesidade de establecer dinámicas de reequilibrio territorial. Eso en Santiago é unha necesidade histórica. Tan só hai que ver o gasto por persoa e por veciño o ano no que son os investimentos municipais. O gasto por persoa, o gasto por home, por muller, por veciño ou veciña en Santiago multiplica por 5 no casco urbano, no casco histórico, o que se emprega, o que se ven empregando nos últimos exercicios no rural. Políticas que antepoñan as persoas tamén é políticas de reequilibrio territorial. Políticas que antepoñan as persoas tamén son políticas que empreguen os plans da Diputación e outros tipos de líneas de axudas en conquerir este reequilibrio territorial. E non estamos a demandar utopía. Estamos a demandar tamén un rural que teña os mesmos estándares de calidade que hai en concellos da gran capital e que son concellos dirixidos por diferentes cores políticos. Estamos a reivindicar un rural que teña unha rede viaria en bo estado, que teña unha recollida de lixo, que teña un transporte público en condicións de igualdade, que garanta a mobilidade como se garante en Ames, en Teo, en Boqueixón, en Valdodubra, en Oroso ou no Pino. Eso é o que estamos demandando cando falamos das persoas. O segundo dos retos é o reto das infraestructuras. Non somos conscientes de que xa non estamos no tempo dos despilfarros e das grandes infraestructuras feitas por facer, ou estamos vendo ao longo do Estado que moitas veces tiñan por detrás intereses demasiado escuros ou inconfesables, ou incluso posicións persoais narcisistas que antepoñían o que era proxección personal ou interés do ben común. Sabémolo. De feito, poucas foron as promesas no noso programa electoral. Os compromisos cos veciños e veciñas foron voltaremos aos barrios, falaremos con vós. As grandes promesas eran enunciadas como necesidades da cidade, pero están aí enriba da mesa. E a mí me gustaría enunciálas e compartilas, non como unha terapia individual que pretenda ser colectiva, senón para poder compartir tamén as vosas valoracións neste lugar de encontro. Falamos de infraestructuras básicas como intermodal. Antes falaba da necesidade de antepoñer as políticas para as persoas, da necesidade de facer de Santiago unha cidade amable, da necesidade de facer de Santiago unha cidade amable para os nenos, para as persoas maiores, para os peóns, unha cidade que poida ser paseada, para os ciclistas. Non hai posibilidade de establecer políticas de mobilidade seria se non contamos cunha intermodal. Eso é así. E iso témolo que asumir. Si falamos de organismos colectivos, e ou a veces por deformación profesional tendo a ver a xestión pública e a política en clave médica, a intermodal, falando en clave de mobilidade para a cidade, para este organismo colectivo, sería ese corazón. Ese corazón que ten que recepcionar os diferentes tipos de transporte e que ten que axudar na súa correcta distribución. Para que? Para intentar centralizar o que é o transporte de viaxeiros por carretera, aproveitando o necesario traslado que a Xunta ten programada con fondos europeos da estación de autobuses para o espazo onde está a estación ferroviaria. Ese corazón que ten que conectar o que é a cidade a través dunha pasarela peonil pues con toda a zona de Brañas do Sar e da Ponte Pedriña, rompendo determinadas barreiras arquitectónicas e comunicando dunha vez por todas dúas partes da cidade que moitas veces viven afastadas. Ese corazón que tamén ten que buscar unha solución ferroviaria para a chegada do tren da alta velocidade, pero non tan só para a chegada do tren da alta velocidade,
e ese corazón que ten que minorar e axudar a minorar o que a día de hoxe é algo obxetivo, que cada día entran en Santiago o doble de vehículos e de persoas que viven en Santiago e que non o fan precisamente empregando medios públicos polo deficiente estado do transporte metropolitano e moitas veces a falta de coordinación co propio transporte urbano e con esa necesaria e intermodal. Sabemos que existe unha solución ferroviaria xa. Sabemos que está aprobado o proxecto, que está orzamentado, que está en licitación. Sabemos que vai a comenzar no ano que ven, a mediados do ano 2016. Pero non nos chega con iso. Non só o goberno, non só o alcalde. Cónstame co conxunto da cidade. Cónstame cos diferentes sectores, cónstame co foro cívico, cónstame tamén co resto dos grupos da corporación. Non nos chega con iso. Necesitamos ver o horizonte. Non podemos falar dunha solución ou dunha primeira fase se non temos horizonte. Dende o Goberno Municipal sabemos que o Ministerio ten encargado un estudio baixo a filosofía do proxecto de Herreros, sin os aproveitamentos urbanísticos ou comerciais, pero con esa filosofía. Transporte por carretera, transporte ferroviario, conexión peonil. Queremos que ese estudio poida ser transparentado canto antes, queremos que ese estudio poida convertirse dun anteproxecto a un proxecto, queremos ver ese horizonte que nos permita dotarnos nos vindeiros anos da necesaria intermodalidade. Neso estamos a traballar e coido que ese é un lugar de encontro de moitos e moitas. E aí hai que interpelar directamente a outras administracións. É importante facelo. A veces, cando un vai a Madrid a reivindicar, eu ás veces río-me cando escoito, bueno, e están aquí compañeros da oposición, puxeronlle deberes ao alcalde. Está ben que se lle poñan deberes ao alcalde, está ben que se lle poñan tamén deberes a outras administracións que son as competentes para tomar ese tipo de decisións e está ben que todos e todas rememos na mesma dirección. Necesitamos tamén pechar unha peza fundamental da época das comunicacións na cidade, sobre todo das comunicacións da zona norte, ideada e comenzada na época de Xerardo. Santiago ten unha conexión pola zona norte da cidade claramente deficitaria e é unha necesidade absoluta poder pechar esa peza que verdadeiramente comunique a cidade en todas as direccións e dé dimensión a cidade dunha maneira circular, permitindo a comunicación da mesma con todo tipo de vilas e con todo tipo de iniciativa socioeconómica. Para iso é fundamental que, despois das actuacións que se están a facer na AP9, a través de Audasa, iso non se quede aí. Para iso é fundamental que o proxecto que hai de conexión da AP9 á A54 poida continuar sin que se paren as obras. Para iso é fundamental o compromiso do Ministerio e tamén, e me consta que existe a colaboración da propia Audasa para conquerir esa necesaria conexión da AP9 e K54, pero tamén para conquerir esa necesaria conexión da AP9, da A54, co polígono da Sionlla e tamén ca Nacional 550. Esa é a peza norte que a cidade demanda por moitos motivos, por motivos económicos, por motivos tamén de ecoloxía da propia cidade nas entradas e nas saídas e tamén pola posibilidade de poder pechar esa peza necesaria. E para iso é fundamental pasar dos proxectos que moitas veces acumulan as administracións nos caixóns das lembranzas e da memoria ás realidades. E para iso é absolutamente necesario, antes de que remate o ano, que se den pasos cara o inicio da licitación e da contratación desa conexión da AP9, K54, Polígono da Sionlla e Nacional 550. E que a cidade vexa garantido no tempo esa reivindicación colectiva de todos e todas. E se falamos de comunicacións e das comunicacións do norte, tamén é importante reivindicar unha comunicación longamente prometida, pero todavía tamén dentro da dinámica burocrática das institucións, das expropiacións e que non avanza ano tras ano como é a variante de Aradas. Comunicación que permitirá tamén pechar esa peza norte, esa conexión da carretera de Carballo, do Concello de Valdodubra, co polígono do Tambre, comunicación que tamén vai a favor da ecoloxía da cidade na súa mobilidade, na medida que evitará a entrada á cidade de moitísimo coche e maquinaria pesada polo centro para poder chegar ao polígono do Tambre e desviará gran cantidad de fluxo de tráfico cara ese polígono onde traballan centos de homes e mulleres da cidade, pero tamén da contorna e do espazo da gran capital.
E se falamos de infraestructuras, tamén falamos de depuración, de sustentabilidade, de ecoloxía medioambiental, da necesaria de dar. Santiago ten un déficit estructural, por todos coñecidos. E un déficit estructural non depura o conxunto dos residuos e das augas. Non ten capacidade para facelo e precisa dunha gran edar. E levamos anos na cuestión da ubicación, que se a Silvouta, que se o Souto, que se outros proxectos. E levamos anos sin aproveitar fondos comprometidos de Europa. E levamos anos sin dar pasos adiante. E levamos anos con un problema medioambiental de calado. E debemos ter altura de miras. E o primeiro, priorizar os fondos. E o primeiro, priorizar a non perda de fondos. E o segundo, aproveitar esos fondos cuantificados en máis de 60 millóns de euros para poder ter unha edar en condicións que permita poder resolver un problema medioambiental de gravidade. Máis alá de ubicacións, máis alá de proxectos, está o da depuración das augas. Senón, estaríamos cometendo delito ecolóxico. E unha cidade como Compostela non se pode permitir iso, ou polo menos non pode permitir que iso permaneza inmóvil no tempo. E para iso tamén precisamos a colaboración das diferentes administracións e da Xunta para que rectifique os orzamentos que están plantexados para o ano que ven e recolla tamén a aportación autonómica para poder impulsar esa edar que a cidade demanda. Cando falamos de infraestructuras, falamos tamén dun gran aeroporto internacional. Un gran aeroporto internacional que ten que exercer, pero ten que exercer fora de vocacións cantonalistas ou localistas, ten que exercer dentro do convencemento de que a súa centralidade, os seus bons resultados, o seu perfil internacional compartido no noroeste da península con Porto, poden e deben levar a Santiago a dimensionar claramente a súa capacidade como cidade e poden e deben dimensionar tamén a súa potencialidade no beneficio do conxunto do país. Un bo aeroporto internacional no noroeste, nunha situación estratégica, no xeográfico, no económico e de centralidade respecto a outras grandes cidades, é unha carta de presentación innegociable que fai que Compostela e o aeroporto de La Bacolla teña bons resultados, pero que non se conforme con eles e que quera aspirar a máis. E nese caso, o que compre é colaboración e non competición. E o que toca, e hoxe estarei en Madrid pola tarde no comité de coordinación do que a política aeroportuaria de Galicia caministra con outros representantes da cidade, é cooperar. E o que toca é deixar de convertir a política aeroportuaria nunha mesa de xogo onde, ao final, non existe límite para o emprego de algo tan sensible como son os fondos públicos e non existe límite para que cada cidade faga a súa guerra pola súa parte no que é compra con cartos públicos de destinos e aerolíneas. E o que nos toca por responsabilidade a todas as cidades e tamén o que nos toca a todas as institucións, incluídas a institución central, o goberno central e a Xunta, é cooperar e non competir. Porque a competencia e a competencia en este campo non ten límites. E porque entraríamos en un terreno moi perigoso. E eu non me vou a cansar de repetilo. A maiores dendo convencemento de que é positivo para a cidade, pero tamén para o conxunto do país, que La Bacolla sexa un aeroporto internacional de entidade e dimensión. E dendo convencemento de que non todo vale no emprego de fondos públicos. Eu creo que aí podemos vernos todos e todas. E o que non entendas estará a excluir, ou estará a facer un uso, canto menos cuestionable, dos fondos públicos, ou estará a entender a política como unha cuestión de reivindicación permanente na competitividade e non no interese común. Ese é a nosa posición, e iso é o que iremos a defender hoxe. Non se trata dunha carreira loucada no que cada concello cada día poña máis cartos na compra de liñas. La Bacolla ten capacidade nunha ordenación cooperativa para exercer como aeroporto central. As cifras así o marcan e o sinalan. E nos estamos convencidos de que ese debe ser o camiño. E, polo tanto, para todas estas cuestións, as cuestións das infraestructuras, evidentemente necesitamos espacios de cooperación, necesitamos acudir a ese espacio de consenso institucional, dende o convencemento que todos habitamos esta cidade. Goberno galego, tamén goberno central, teñen que estar tamén á altura das circunstancias. Necesitamos redescubrir, necesitamos volver a impulsar unha política pública activa para dimensionar Compostela e a súa entidade no panorama galego, pero tamén no panorama internacional. E aí agardamos a colaboración do resto das institucións. E o terceiro dos grandes retos é o da gran capital.
Antes falaba de Compostela como lugar de encontro, como lugar de inclusión, como lugar no que non se deben pedir pasaportes, como lugar que vai moito máis alá das súas fronteiras administrativas. E, polo tanto, a miña propia experiencia na administración local e o que teño vivido estes anos, sinálame que Compostela debe exercer tamén ese liderazgo na construción desa gran capital, pero non con grandes proclamas que coloquen o carro diante dos bois ou que digan que Compostela é un concello que, se nos descuidamos, ten que acabar movendo seus marcos hasta a primeira liña de mar, sino con cuestións concretas. A xente necesita identificarse nesa gran capital. A xente necesita saber que existe cooperación en cuestións sensibles, como pode ser o transporte público, as políticas de emerxencia, os servicios básicos, os esforzos compartidos, as licitacións compartidas de cuestións tan importantes e moitas veces tan gravosas para as administracións locais, como poden ser as da enerxía. E, no fondo, esa política de feitos concretos no que toca falar menos e toca facer máis, no que toca traballar en equipos, no que toca dar pasos adiante e no que Santiago non se pode pôr de perfil ou non pode inhibirse. Por eso, dentro do Concello estes meses, tamén estivemos en contacto co conxunto de alcaldes da comarca, independentemente da cor política, porque entendemos que ese é un beneficio común. E aí foi onde emerxeron os problemas colectivos que a todos nos afectan e tamén as potencialidades. Santiago colabora con Boqueixón e con Oroso para servicios básicos de traída de augas e de saneamento. Santiago moitas veces colabora con concellos da contorna e xa ven colaborando dende hai anos para o emprego de equipamentos. Debemos ir máis alá. Debemos acabar con problemas estructurais. Debemos redimensionar o noso modelo de mobilidade de transporte urbano, pero tamén exixirlle a Xunta que de algún xeito antepoña o interés colectivo antes do interés de parte das empresas concesionarias no transporte metropolitano. Eso é así. Mentras non sexamos capaces de renegociar unha renovación do sistema de concesións no transporte metropolitano respecto ás liñas que se veñen prestando, respecto ao lexítimo beneficio empresarial, pero tamén respecto ao lexítimo interés do ben común, non poderemos estar a falar de cuestións básicas de coordinación en materia de transporte. E logo, o resto das cuestións serán cuestións concretas a traballar e que eu agardo que estes anos podamos ir vendo os seus froitos. Queremos vivir na realidade, queremos que este lugar de encontro da Gran Capital sexa algo máis que un lugar para organizar viaxes ou ir a Latinoamérica en períodos preelectorais. Queremos que verdadeiramente este lugar de encontro preste servicios aos veciños e cando preste servicios aos veciños se amose o seu potencial e cando nos sintamos todos copartícipes desa Gran Capital poderemos falar de obxectivos maiores como podan ser fusións, mancomunidades, áreas metropolitanas. Ese é o reto. E por que non soñar? E por que non soñar cunha carta de cidadanía compartida, de equipamentos compartidos, de prestacións compartidas? E por que non soñar que os veciños de Marrozos, que moitas veces o fan, poidan ir a equipamentos de Teo para disfrutalos, ou que xente de Teo de Ames poda vir a Santiago, ou que xente do norte de Compostela poda empregar en condicións de igualdade equipamentos do Concello de Oroso? Por que non soñar iso? Por que non soñar nesa necesaria carta de dereitos cidadáns e de construción da Gran Capital que debe ser o horizonte final de todo este traballo? E vou rematando, porque últimamente tendo a decir que non teño vocación de predicante, pero acabo botando longas prédicas, e que teño vocación de escoitar e de participar, e ao final acabo opacando que a participación, co cal vou rematando cunha cuestión, que é o contexto, non? E o contexto de por que estamos aquí, de por que gañamos unhas eleccións, porque evidentemente habitamos un contexto histórico, un momento de crise sistémica, onde decía antes que a xente non se sinte identificada cas formacións políticas tradicionais e onde a xente comproba que os seus representantes non exercen de representantes porque moitas veces non é que non teñan vocación, é que non teñen capacidade, non teñen a soberanía para facelo. E iso pódese trasladar a calquer tipo de medida, tanto a medida sistémica, a medida do sur de Europa, no propio Estado ou no país. E por iso estamos aquí, e por iso configuramos unha candidatura de Unidade Popular, e a candidatura de Unidade Popular, que moitas veces se quere pintar de sopa de siglas, de lugar de encontro do diverso, é un lugar de encontro da reivindicación do xusto, non? E eu coido que hai 4 meses o mandato da cidadanía foi claro, non?
E non chegamos aquí a Compostela para que nada mude. Eso sería actuar con fraude de lei neste contexto e neste momento. Chegamos, eu decía antes, coa lexitimidade que dan as urnas. E no noso caso, coa lexitimidade que dá neste tipo de candidaturas de Unidade Popular o feito de ser a lista máis votada a nivel de Estado en comparación con outras candidaturas de Unidade Popular, como pudo ser o caso de Barcelona. E nun contexto onde non existen maiorías absolutas. Non existe maioría absoluta aquí, non existe maioría absoluta na Coruña, non existe maiorías absolutas en Ferrol, non existe maiorías absolutas na maior parte das cidades. En Vigo sí que existe maioría absoluta, pero é unha excepción. E aquí non existen, e por eso nós non nos negamos, nin podemos negarnos, nin podemos pechar o que teñen que ser vías de diálogo permanente dentro da diversidade. Pero repito moitas veces, os consensos construense coas cesións das partes e non con imposicións de parte. E repito moitas veces, a inexistencia dunha maioría absoluta tampouco nega a responsabilidade que nos temos e que neste caso é unha responsabilidade prorrateada polos resultados e tamén pola interpelación cidadán de poder liderar a nova etapa en Compostela. E, polo tanto, temos que asumir que nesa nova etapa nos temos unha participación fundamental e temos un rol que desempeñar. Non imos a pedir perdón por ter gañado, nin tampouco por intentar ser consecuentes coas nosas propostas programáticas. Levo 4 meses explicando por que adoptamos determinadas medidas que iban no noso programa electoral ou por que intentamos impulsalas, porque o resultado final será moitas veces a consecuencia dun resultado que forme parte do xogo democrático e dos xogos de maiorías e minorías. E aí aceptaremos calquer resultado con deportividade. Pero o que non imos é a pedir disculpas por ter gañado con ese programa, nin ter tampouco a intención de intentar gobernar con él ou de intentar, polo menos, impulsar iniciativas con él. Porque, a maiores, todo isto parte dun convencemento. Nos chegamos representando algo, e chegamos para quedarnos, e non para quedarnos nominalmente, non para chegarnos como persoas, senón chegamos para quedarnos como concepto, tanto no formal como na impugnación do fondo. E cando falo do formal, falo de cuestións que teñen que ver ca transparencia, ca participación, ca demanda da cidadanía de participar activamente na gobernanza da súa cidade máis alá do voto de cada 4 anos, e cando falo na impugnación de fondo, falo dun corsé legal que está claramente condicionando as políticas locais, cunha reforma da administración local que valeira de contidos e de autonomía local os concellos, coa imposibilidade de poder repoñer persoal nas administracións dende hai anos pola tasa de reposición, coa imposibilidade moitas veces de poder prestar servicios directos e de ter que externalizálos co sobrecusto que iso supón sistemáticamente, coa imposibilidade de, a pesar de ter unha saúde relativamente aceptable no económico, teñas que estar cada ano limitado pola lei polo teito de gasto e iso impida poder facer políticas alternativas independentemente de que cumplas ou non cumplas cos criterios económicos que demanda o goberno central. Por lo tanto, tamén estamos obrigados a impugnar ese fondo que está sobre as administracións locais. Nos chegamos, polo tanto, para quedarnos, pero nós non, porque se nós non somos capaces de facer iso, a cidadanía nos castigará e outros virán con outras formas representando esos valores para intentar mudar as cousas. O proceso, en ese sentido, é o que decía Delmiro, un proceso de cambio evidente que chegou para quedarse. E chegamos tamén para oxixenar as institucións. A única persoa do novo goberno municipal con experiencia institucional son eu, despois de 8 anos, coñezo a administración local. É unha ventaxa para o novo goberno. Pero tamén é unha ventaxa o feito de que xente solvente de diferentes profesións, do mundo da universidade, do mundo aeroportuario, do mundo da arquitectura, do mundo do ensino, do mundo do deporte, poda chegar a facer algo que eu creo que é unha honra para calquer home ou muller desta cidade, que poder participar da gobernanza da súa cidade. E creo que iso que moitas veces se lle reclaman aos novos gobernos que están constituídos por xente do común, moitas veces sin pasados partidarios, sin pasados políticos, é algo que se reclama en falso, porque no fondo é algo positivo. Nesta universidade, e acompáñanos hoxe o rector, non existe a carreira de cargo público ou de cargo partidario per seculam seculorum. Este foi un dos problemas que levou a crise de representación neste país e no conxunto do Estado, a falta de oxixinación
a falta de corresponsabilidade da cidadanía na gobernanza das súas institucións. O feito de que haxa perfiles solventes profesionais nas diferentes institucións é algo positivo para a cidade, un motivo de orgullo para os que temos en estes momentos o reto de liderar o cambio en Compostela. E chegamos aquí tamén para comunicar por outras canles, para entender que hasta tamén cambiou a comunicación. Nos non imos a gobernar condicionados polos editoriais, nin imos a pedir que falen ben de un empregando fondos públicos. Eso non o imos a facer. Asumimos a maiores que hai outro rol de comunicación, que a comunicación é bidireccional, que a comunicación non parte dende as institucións, son dos medios de comunicación, a cidadanía do común, que a cidadanía do común exerce tamén como polo comunicante nas redes sociais, nos foros de participación, nos encontros abertos das parroquias e dos barrios, nas súas asociacións de veciños, e que a xente leva anos tomando a palabra, exercendo opinión e participando de maneira crítica e constructiva no que é a construción do ben común. E chegamos aquí tamén para restaurar a confianza, e ese outro reto. E pode parecer menor, pero é o principal problema. Nas múltiples visitas que facemos aos barrios, cada semana nos obrigamos a ir a dous, tres barrios, parroquias, reunirnos co tecido asociativo, visitar os centros socioculturais, recoller as demandas, atopámonos desánimo, atopámonos que en moitos casos se nos entregan dosieres de reivindicaciones dos barrios e dos lugares que levan sin ser atendidos, e aquí non estou exagerado, polo menos 4 ou 5 anos. Encontrámonos xente desanimada porque xa non sabe que decirlle, en moitos casos os veciños e as veciñas dende as asociacións. Atopámonos con xente descreída, frustrada e con pouca tolerancia xa a calquer tipo de compromiso. E é necesario recuperar a confianza entre a institución e os seus veciños e veciñas. E iso faise prometendo menos e facendo máis, na medida do posible, e cambiando a dinámica das cousas e gañando credibilidade. Pero ese é un reto que temos e que non é menor. Visites a Guadalupe, vayas ao Romaño, a Laraño, vayas a Angrois, te reúnas cos veciños e ca Asociación do Ensanche, co casco histórico, cos diferentes colectivos, ese é un común denominador. A veces penso porque non teremos gravado, porque sería claramente didáctico que todos pudiéramos ver como hai unha ruptura de confianza entre a institución e os veciños e veciñas, pero tamén dentro da casa, normalizar a vida dentro da casa, para poder prestar un mellor servicio. Santiago ven de unha época típica. Os seus centros neurálxicos como institución foron cuestionados nominalmente. A persoa que desempeña as labores de intervención reincorporouse escasamente unhos meses ao seu cargo de responsabilidade por sentencia judicial. A persoa que desempeña a garantía xurídica incorporouse hai meses ao seu cargo por sentencia judicial. A xefa de personal incorporouse ao seu cargo por sentencia judicial. A encargada xurídica do Concello incorporouse ao seu cargo por sentencia judicial nos últimos meses. É necesario, se queremos reconstruir os circuitos dunha institución para prestar un mellor servicio, recuperar esa confianza e diferenciar o que son as dinámicas partidarias ou de parte o que deben ser o traballo dos traballadores públicos, da función pública, a reivindicación da súa independencia e do seu bo facer como garante dun funcionamento dunha administración. Non queremos traballadores que fagan seguidismo, queremos traballadores que exerzan a dignidade, o bo coñecemento, as boas prácticas para prestar un bo servicio. E vou rematando, porque xa me avisaron. Chegamos tamén para traballar en rede. Vimos traballando estes meses con outras cidades do Estado que representan até a 8 millóns de veciños e veciñas que votaron os seus representantes. Cidades da entidade de Barcelona, de Madrid, da Coruña, de Ferrol, de Zaragoza, de Cádiz, de Pamplona, intercambiando experiencias, podendo acceder aos seus expertos en mobilidade, en servicios sociais, en modelos turísticos, en historia, en coñecemento. É un capital que non é menor. Cando a veces se fala das cidades rebeldes, das cidades de candidatura de Unidade Popular, eu estou orgulloso de poder representar a Santiago nesa cidade que estou seguro que vai a dar réditos en coñecementos, en opcións de poder optar a fondos públicos de maneira colectiva, en cambios estruturais importantes, e que de todo ese proceso vai sair unha rede de coñecemento e de representación da dignidade. E nese sentido, son dos que pensa que a cidade sairá gañando. E quero acabar cunha valoración. Na xestión pública, na administración, podes acertar ou fracasar. Evidentemente, os acertos son recompensados, teñen retorno cidadán, xeran redes de apoio, e os fracasos
serán malestar, serán queixas, serán críticas. Eso forma parte do xogo e eu asumo ese xogo porque entendo que ese é o xogo da representación pública e porque entendo que ninguén está en posesión da verdade absoluta. Pero no noso caso, polo que levo explicado, polos retos que temos por diante, polas cuestións que fun plantexando, creo que o que non nos perdonarían os veciños e as veciñas de Santiago é que canto menos non fóramos honestos ca proposta que plantexamos, que canto menos non fóramos coherentes co que dixemos representar e que canto menos non o intentáramos. A xente perdonaranos que acertemos, que erremos, que nos equivoquemos, pero que nunca nos vai a perdoar despois do que pasou hai 4 meses e que non o intentemos. E nós non imos a deixar de intentalo cada día que teñamos a honra e o orgullo de poder estar ao fronte do goberno da capital do país, do goberno desta gran cidade que é Santiago. Moitas gracias. Gracias, señor alcalde. A verdade é que temos moitísimas preguntas. Bueno, xa sabe o alcalde que nos, cando estamos na radio, pregunta, resposta casi rápida para que entren canto as máis mellor. Comezamos con nuestro compañero Alberto Varela, de la cadena COPE. ¿Qué espera de la reunión del Comité de Rutas de esta tarde del Ministerio de Fomento? ¿Se va usted a Madrid? ¿Va a estar con la ministra de Fomento? Bueno, pues o que agardamos é un pouco poder facer o que antes intentaba explicar, non? Transparentar dunha vez ese clima de cooperación entre administracións e tamén de arbitraxe por parte de administracións tan importantes como pode ser o Goberno Central ou a Xunta. Non podemos deixar as cidades ao albur da política aeroportuaria nun sistema de competición. Non podemos asumir compromisos futuros de puxa con fondos públicos de novos destinos, porque non hai límite para esa dinámica. Ou somos capaces de racionalizala e de asentar bueno, o interés colectivo e a centralidade do noso aeroporto, ou entraremos nunha loita que non vai a beneficiar a ninguén. Ao fío de, bueno, pues, da política aeroportuaria, Cadena SER pregunta, como conseguir acercar posturas con el Ayuntamiento de Vigo en materia aeroportuaria? No sé si a lo mejor está ya contestada la siguiente pregunta. ¿Qué espera de la reunión de hoy? Bueno, eu creo que, máis alá das diferencias que pode haber, políticas, institucionais, non somos persoas dialogantes, non? Estamos dispostos a dialogar. O que pasa é que aquí, a maiores de achegar posicións, hai tamén que desactivar determinados roles. Eu antes falaba de Santiago como lugar de consenso, máis alá das posicións de cada quen. Eu creo que en Santiago non se entendería en reivindicacións de parte ou cantonalistas de cidades respecto a outras institucións e coido que, desgraciadamente, pola contra en outras cidades, ese discurso funciona, non? E a xente que representa nas institucións esas cidades saben que ese discurso funciona e que, polo tanto, é un discurso que dá réditos electorais e moitas veces é difícil desactivalo porque vívese moito mellor na confrontación que na cooperación, non? Vigo é unha cidade cunha dimensión no cuantitativo moi importante, a cidade con maior aporte de habitantes do país, cunha actividade económica importante, no que o seu goberno maiores en estes momentos ten influencia no goberno da Diputación e está adotando un camiño unilateral de pôr en riba moitísimos cartos públicos para compra de aerolíneas. É lexítimo, pero eu creo que desa política non sae gañando o país, e o digo dendo absoluto convencemento, nin o resto de cidades, porque non ten límite e nos aí non vamos a participar. E eu creo que, máis que chegar a acordos, moitas veces forma parte dos réditos electorais e das posicións de parte de cada quen. Continúa, hai máis preguntas de la cadena SER. Está sorprendido por las posturas que mantiene el Partido Socialista respecto de algunas de sus propuestas? Pois, aproveitando que teño aquí o seu portavoz, Paco Reyes, intento mesturar a cortesía necesaria en estes momentos co debate. Creo que as posicións dos diferentes actores no Concello pois son posicións que hai que tomar dentro da legitimidade e da soberanía de cada quen para mantelas, non? Eu sí que reivindico bueno, pois ese lugar de encontro no que todo mundo faga concesións, pero onde todo mundo asuma tamén o que é a legitimidade do que foi o resultado electoral, non? E onde cada quen asuma de maneira prorrateada ata onde chega esa legitimidade para actuar dunha maneira ou de outra. Eu sí
que personalmente penso que hai contradicións nas súas posicións e que son posicións máis froito de tacticismo que de cuestións de fondo, non? Pero eles legítimamente están a desenvolver e logo supoño que todo este tipo de cuestións son xulgadas pola cidadanía, non? E que son a que ten que sacar as súas propias conclusións sin que un lle diga ou lle diga B. Máis preguntas que fan os compañeros da Cadena SER. El incumplimiento del techo de gasto condicionará sus políticas sociales? Bueno, o incumplimento do teito do gasto condiciona as políticas do conxunto dos concellos, do país e do Estado, e ademais é terriblemente inxusto porque grava por igual os concellos que cumplen económicamente cos que non cumplen económicamente. No caso de Santiago hai un incumplimento, unha desviación de 2 millóns de euros que nos agardamos que no plan de axuste que temos que presentar non poña en cuestión o que deben ser os retos fundamentais, non teñen por que poñelo en cuestión, pero máis alá dese incumplimento que aconteceu, eu non quero facer rentabilidade partidaria aquí, nin quero axustar contas con xestións pasadas. A mí me interesa tamén denunciar o propio concepto en sí mesmo. O teito de gasto é un corsé que se lle puxo autonomía local en un momento de crise que non estaba xustificado. Dentro da débeda pública, da débeda que vai máis alá de un 100% do volumen de endebedamento do Producto Interior Bruto, os concellos tan só aportan o 3,4%. E foron os máis afectados polas políticas restrictivas no que tivo que ver con medidas como esta. E iso non é secundario. Acabouse ca autonomía local, ca soberanía local, e iso é algo que temos que combatir e que eu agardo que podamos sair ao longo desta legislatura, que podamos ter tasa de reposición, que podamos finiquitar a lei de teito de gasto e que podamos exercer como que somos administracións de primeira liña, trincheira, pegados veciños e veciñas e moi demandadas por iso, pola cercanía. Los compañeros de Radio Nacional de España, de novo, política aeroportuaria, non se queda algo no tinteiro, pero bueno, eu la traslado. ¿Ve posible que Vigo se sume a esa política de cooperación aeroportuaria que usted defiende? Se non é así, ¿será posible racionalizar a política aeroportuaria galega? Bueno, eu estou convencido que co diálogo e coa cooperación, coa Coruña, co Ministerio e coa Xunta é posible buscar un lugar de encontro e que terán que ser outros os que xustifiquen se queren participar dele ou non. E volvo a decilo, pero claramente, non me interesa entrar en polémicas estériles, en faltas de respeto, non sei como se chama o alcalde de Santiago, nin o que di, moita cooperación, reivindicacións, discursos continuamente contra as partes. Eu sei como se chama o alcalde de Vigo, sei o que está a facer, sei como está a empregar os fondos públicos e eu non comparto esa visión. Por moitas cuestións, porque creo na cooperación, pero tamén creo que hai un polo aeroportuario potente como é Porto a unha hora de Vigo, porque creo que Santiago xeográficamente ten unha centralidade natural da que se pode beneficiar Vigo e tamén da que se pode beneficiar Coruña, porque creo que non podemos estar a competir no que é liñas xa consolidadas nos aeroportos e convertir o que a política aeroportuaria nun casino de fondos públicos. E porque creo que as administracións locais, autonómicas e centrais deben intervir e se hai espazo de cooperación entre as cidades, deben reforzar ese espazo de cooperación. Do aeroporto nos vamos á comarca. Santiago Amor pregunta, ten pensado disolver a Mancomunidade de Concellos de Santiago? Tamén se ten pensado abordar a fusión de concellos con Teo e Ames nesta legislatura? A verdade é que a Mancomunidade é un espazo de diálogo que leva inoperativa. Coido que no ano 2012, a última xuntanza foi cando estaba de alcalde Gerardo Conde Roa. Non sei se houve alguna logo con Currás. Ten un remanente de 300.000 euros nunha conta bancaria. Non foi capaz de pôr en riba da mesa máis aló da coordinación de viaxes a Latinoamérica e a verdade é que non está en estes momentos en riba da mesa disolvelo ou non, senón de pôr en marcha outro tipo de dinámicas descentralizadas que era o que antes intentaba explicar de compartir servicios, non? E eu creo que ese é o camiño. Si conseguimos coordinar transporte, emerxencias, a mes non ten servicio de emerxencias e teria que telo, ao ter máis de 30.000 habitantes. Valdodubra e Boqueixón están nunha zona de oscuridade á hora de ter servicios de emerxencias co novo reparto de mapa. Boqueixón ten un gran servicio público, de obra pública. Santiago xa ten cooperacións con outros concellos. Temos retos como sendas peonís e zonas verdes e camiños verdes
con Oroso que levan anos nas hemerotecas en riba da mesa, ou con Baldo Dubra, ou con Ames. Eu creo que esas son as iniciativas que hai que desbloquear. E logo podemos falar. Eu non lle quero poñer o lazo ao rato, nin chegar á estación Termo sin antes ter dado esos pasos. Pero por que non unha gran capital? Por que non unha capital que aspira a ter 150.000 habitantes? Por que non unha capital na que Santiago abandona o debate de que non é capaz de superar os 100.000, Teo anda rozando os 20.000 e entre todos podamos ter unha dimensión, un maior financiamento, un maior retorno dos fondos do Estado para a administración local e unhas políticas descentralizadas cunha coordinación de Compostela? Por que non? Pero iso ten que chegar sempre despois das colaboracións puntuais. Os compañeiros de Europa Press preguntan, teñen previsto os gobernos das mareas constituir, os grandes e pequenos gobernos das mareas constituir algún foro de colaboración estable a nivel galego para reforzar a unidade de acción? Se é que non, o ve vostede necesario, sería necesario? Bueno, os gobernos das cidades de Coruña, Ferrol e Compostela veñen mantendo contactos que van máis alá das posicións políticas e que beben pues, dos grupos de traballo, das experiencias compartidas, das solucións buscadas a tres bandas. Somos dos que pensamos que nunha mesa máis alá dos intereses locais, se hai potencialidade de tres grandes cidades para buscar solucións, vai haber millores solucións para o conxunto das tres cidades. Non? E a maiores somos conscientes de que hai pequenas candidaturas de unidade popular e candidaturas medianas en outros concellos e xa se mantiveron contactos para intentar, bueno, de alguna maneira, visualizar ese espazo e establecer colaboracións. Non? Xa se teñen tido encontros con concellos ao longo do país que, con moitas diferencias e dende a diversidade, eu creo que representan os mesmos ancellos de cambio e a nova etapa histórica que estamos a vivir. Darío Domínguez, Diario ABC, van presentar as mareas ou Compostela Aberta unha candidatura a FEGAMP? Pois a día de hoxe non lle podo contestar. Non lle podo contestar porque supoño que até mañán que se celebrará o plenario da FEGAM non chegaremos á conclusión de se iso é unha posibilidade ou non. Non é unha cuestión que está aí pendente de valorar, pero que de momento é unha incógnita. É un máis alá de se vai a poder visualizar ese espazo alternativo na Federación Galega de Municipios e Provincias, e que me interesa que a Federación Galega de Municipios e Provincias retome de alguna maneira o pulso que perdeu nestes últimos 4 anos, nas que mantivo posicións de consenso e combativas, pero na que únicamente mantivo posicións formais, non respecto á reforma da administración local e estas cuestións que se falaban, teito de gasto, tasa de reposición e perda de soberanía. Non? Eu creo que todos gañamos con un municipalismo galego forte e comprometido co país, e aí intentaremos aportar na medida en que Santiago é a capital dese país. José Manuel Quintáns Couselo, da Asociación de Veciños Nova Xeira de Figueiras, pregunta o seguinte. No orzamento para o próximo ano, o investimento por habitante vai ser igual na cidade e no rural? Bueno, José Manuel é un experto da loita veciñal e das eivas do rural. El incluso é o que coñece as cifras orzamentarias que se veñen adicando por veciño no rural e no urbano, porque as estudia e as intenta combatir. Non? Eu non sei se haberá unha equiparación absoluta, pero que se establecerá un camiño de reequilibrio nos investimentos e que plans especiais e fondos que normalmente tiñan un reparto irán para intentar buscar ese reequilibrio co rural, ese é a nosa vontade, non? Ese é a nosa vontade porque parece non son unha asignatura pendente da cidade dende hai tempo. E non estamos a falar de outra cosa que non sexan servicios básicos, non? Saneamento, traída de augas, rede viaria en condicións, servicios públicos de transporte dignos, recollida do lixo, equipamentos. Estamos a falar de, eu creo que son reivindicacións lexítimas do rural. A xente que vive no rural quere vivir no rural. A xente que vive no rural sabe das ventaxas de vivir no rural e tamén dos inconvintes. E o que nos pretendemos é minorar esos inconvintes, sabendo que non é o mesmo o que é o casco urbano histórico co rural. Pero sí que queremos tender pues, a ese reequilibrio territorial e a ir equilibrando, polo menos para rematar a legislatura cun equilibrio absoluto. Diego Vázquez, presidente de APECO, lle pregunto o seguinte. Cal será o esforzo inversor en materia de infraestructuras locais e nos barrios? Habida conta a necesidade de manter o emprego nun sector tan debilitado nestes anos como é a construcción. Moitas gracias. Bueno, eu creo que hai unha política de obra pública que polo menos debese manter e debese activar, non? Que se reactivou pois, nos últimos ano, 2 anos,
non sei se polo furor preelectoral que dende a administración sempre entra ou porque verdadeiramente había unha vontade, non? Pero aí hai retos en canto a reurbanización do ensanche, intentando enfocar, eso sí, problemas estruturais como pode ser o do estacionamento, non podemos seguir humanizando e reurbanizando sin solucionar problemas que existen a día de hoxe ou polo menos sin marcar a solucións no tempo a esos problemas e outro tipo de investimentos que buscarán pues, a mellora dos diferentes barrios, a maior esa cooperación. Cando falamos da depuradora, falamos de que Santiago tamén participa financiando. Cando falamos da intermodal e falamos de outras obras, sabemos que tamén pode haber en moitas desas obras coparticipación local, non? E que aí tamén se fomenta o que é algo necesario, que é iniciativa pública, en obra pública para reactivar a economía. Bueno, intentaremos manter unha liña ascendente respecto á mesma. Últimas preguntas ya. Alberto Varela, de novo, de la cadena COPE. ¿Cree que han sido suficientes las disculpas por los comentarios ofensivos en Facebook del concejal Rafa Silva? Bueno, eu evidentemente, non? Porque Alberto xa o sabe, porque xa o teño expresado, e máis alá do afortunado ou desafortunado que se puido estar, eu creo que unha cuestión que non compete ao desenrolo da actividade de unha persoa do común en estes momentos dentro da institución, onde sí que hai que pedirlle contas respecto ás súas posicións persoais, porque son posicións de representante público, e que no fondo, eu cando enmarquei este debate na liberdade de expresión, non estaba a valorizar positivo ou negativamente os comentarios, que podo ter a miña opinión, sino o feito de non entrar nesos suizos sumarismos que, canto menos, a min parecenme hipócritas, non? E polo tanto, temos que asumir que xente do común está chegando ás institucións sin pasado partidario, sin pasado político, e que moitas veces tamén hai un uso e un emprego das redes que daría para reflexionar, non só neste caso, e o digo por persoa moi activa nas redes, que utilizo as redes como canle de comunicación, que pensa que teñen moitas máis cousas positivas que negativas, que penso que a maiores forma parte do novo código de comunicación, pero que tamén vexo moitas veces o embarrado do lugar e do campo en expresións de todos os días e de todo tipo e de todas as persoas, non? Creo que hai un pouco este síndrome de emprego nas redes dos que moitas veces, moitos e moitas van ao fútbol os domingos e empregan o árbitro como lugar de desafogo de outras cousas na vida. Darío Domínguez, Diario ABC, de novo. Cree que o cumplimento do seu programa avanza ao ritmo esperado? Podería destacar unha medida concreta destes meses de goberno? Non querría aburrilo, non, pero creo que reivindiquei o que é o noso programa, non? Cando moitas veces a maiores da descentralización das obras e das actividades nos barrios, da participación, do compromiso pola participación, das visitas sistemáticas ao tecido asociativo, da recuperación da confianza, falamos tamén de cuestións simbólicas, para mí non son cuestións menores, non? E eu creo que esas son cuestións onde moitas veces xeran polémicas, pero evidentemente nos intentamos ser coherentes co documento co que nos presentamos, sabendo que eso non era a verdade revelada nin a verdade absoluta, non? E, polo tanto, a reivindicación da institución como institución de espazo civil e de laicidade, o feito de facer unha determinada enfoque e apostas nas políticas sociais, o feito de facer propostas, incluso electoralmente antipopulares, como pode ser a da redistribución fiscal por progresividade, eu creo que son polo menos posicións coherentes do novo goberno, sendo conscientes de que chegamos nun ano electoral no que asumimos orzamentos que non impulsamos, o corsé desos orzamentos, as cousas boas, as cousas malas, as cousas positivas e as cousas negativas, e que será o ano que ven cuns novos orzamentos e cun unha aposta política onde verdadeiramente poidamos testar cuestións que onde se teñen que visualizar a final de mandato, a final de legislatura. Y última pregunta, Juan Granados, de Comisiones Obreras. ¿Piensa municipalizar el servicio de hora y grúa y con qué presupuesto cuenta para ello, si fuese el caso? Bueno, estamos a estudiarlo. Hay una situación de estos meses, que es una situación sobrevida por determinadas sentencias judiciales que condicionan funcionamientos de determinados servicios municipales, que evidentemente no entraban no calendario de trabajo para valorizar si poden ser prestadas directamente polo Concello ou non. Neste caso, hai unha limitación temporal, pero hai unha vontade do goberno expresada nun traballo intenso a través de diferentes actores e empregando diferentes ferramentas para intentar viabilizar o feito que se poida
prestar ese servicio de maneira directa, é un servicio que non é necesario facer, aínda que vai haber que facelo, un estudio de viabilidade na medida que un servicio rentable, un servicio para o cal o Concello ten ferramentas, como pode ser sociedades mercantís, instrumentos en abondo, un servicio polo cal a concesionaria lle paga o Concello cada mes 8.000 euros, polo cal non é un servicio deficitario, e creemos que canto menos existe unha posibilidade e polo menos vamos a intentalo. O propio tempo dirá se si somos capaces neste límite temporal de viabilizálos e vai a haber que seguir mantendo externalizado. Pois, Martiño Rodríguez, alcalde de Santiago de Compostela, moitísimas gracias, seguramente quedaron moitísimas preguntas no tinteiro, pero haberá moitísimas máis ocasións de trasladarlas. Señor Noriega, moitísimas gracias. Agradecemos tamén a presencia de todos os convidados esta mañan neste almorzo informativo de Fórum Europa Tribuna Galicia, o xe convidado o alcalde de Santiago, Martiño Noriega. Tamén agradecemos a presencia de Elmiro Prieto, membro do Foro Cívico de Santiago de Compostela, de Javier Fontevila, responsable da Oficina Técnica de Audasa, por suposto, a súa presencia, e pecha o acto Luis Álvarez. Tamén agradecemos a súa presencia, director regional de Santiago, Banco Pastor. Gracias, Ramón. Muy buenos días a todos, tanto desde Banco Pastor, Grupo Banco Popular, como desde Audasa, Grupo Itinere. Les agradecemos su presencia en este acto, que por eso son posibles. De forma especial, le agradecemos a nuestro ponente, al señor alcalde, su presencia y todo lo que nos ha expuesto hoy aquí. Nos ha hablado de responsabilidades y de compromisos. Y todos tenemos responsabilidades y compromisos. Desde Banco Pastor tenemos claro cuáles son los nuestros. Seguir apoyando el desarrollo económico y social de Galicia. Queremos que los gallegos, las familias, los comercios, las empresas se aprovechen de nuestra experiencia de tantos años como entidad, más de 235 años. Y nosotros queremos seguir contando con su confianza. Trabajamos día a día para ser merecedores de esa confianza. Sin más, reitero mi agradecimiento y les deseo buenos días. Muchas gracias.